Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Noticias Ourense. Hoy es martes 22 de abril y comenzamos este informativo repasando algunas de las noticias más importantes de la jornada. Ya hay fecha para el entierro del Papa Francisco. Será este sábado a las 10 de la mañana. Por otra parte, 8 concellos de la provincia presentarán de forma conjunta la Estrategia 2030. Y además, la Diputación aumentará hasta 90.000 euros la inversión para el programa de fomento deportivo con el lema "Ningún concello sen deporte". Comenzamos. Se lo hemos ido contando en diferentes avances a lo largo del día. La primera congregación de cardenales ha decidido que la fecha del funeral del Papa Francisco se celebrará este sábado 26 de abril a las 10 de la mañana. El cardenal Kevin Joseph Farrell, camarlengo de la Santa Romana Iglesia, fue el encargado de presidir el rito de la constatación de la muerte y la colocación del cuerpo del Papa en el féretro. El Vaticano difundía esta mañana las primeras imágenes del Papa Francisco en su ataúd, marcando un momento de profunda solemnidad y recogimiento para la Iglesia y sus fieles. El féretro se encuentra en la capilla de la residencia de Santa Marta. Con la participación de unos 60 cardenales se llevó a cabo la primera congregación general del Colegio Cardenalicio. Los purpurados presentes juraron observar la Constitución Apostólica Universi Dominici Gregis sobre la vacante de la sede apostólica y la elección del pontífice. En la congregación también se decidió las fechas del traslado y del funeral del Papa, que se celebrará este sábado día 26 a las 10 de la mañana. La segunda congregación general tendrá lugar mañana por la tarde a las 5. Esta mañá tivo lugar no Salón de Graos da Facultade de Educación e Traballo Social do Campus de Ourense a presentación da Estrategia 2030, un modelo innovador de desenvolvemento sostible. Os municipios de Esgos, Larouco, Oimbra, Porqueira, Taboadela, A Teixeira, Vilariño de Conso e San Xoán de Río, concello líder do proxecto, forman parte do Plan de Localización dos ODS. A Estrategia 2030 pretende deseñar a axenda rural e urbana en cada un dos concellos a través dun proceso colaborativo de localización conxunta dos obxectivos e metas dos ODS. O impacto rural é clave en Europa hoxe en día, pero o problema é a pouca visibilidade ou os escasos medios que ten. Europa ten un 80% do seu territorio rural. O impacto do rural na Axenda 2030 é indiscutível. O que acontece é que moitas veces isto non se visibiliza. E non se visibiliza porque non temos ferramentas adaptadas a contextos pequeniños, como os municipios de menos de 20.000, de 10.000, de 1.000 habitantes, como temos hoxe aquí, verdad? Non temos ferramentas que nos sirvan para a nosa escala, nin temos moitas veces nos concellos o personal técnico experto para poder axudar aos líderes e as líderes municipais para poder acometer esta grande estrategia. Por outra parte, o alcalde de San Xoán de Río, José Miguel Pérez, destacaba a problemática de gran diferencia de turismo que sofren os pequenos municipios en verano comparándoo con inverno. Cada concello dos nosos é diferente e ten uns problemas particulares diferentes, pero ao final todos temos os mesmos problemas, que é a dispersión, a despoboación, a falta de vivenda, e que a xente que ven fora, e que temos cada vez máis marcados dúas épocas. Unha época en o brao, no que todo parece no mes de agosto, todo o mundo feliz, temos os pueblos cheos como fai 40 ou 50 anos, e outra realidade no inverno. A Deputación de Ourense impulsa unha nova edición do seu programa de fomento deportivo. A proposta para o 2025 foi presentada hoxe no Centro Cultural Marcos Valcárcel. A Deputación de Ourense presentou hoxe no Centro Cultural Marcos Valcárcel o seu programa de fomento deportivo 2025, unha iniciativa que busca consolidar a actividade física como motor de saúde, integración e benestar en toda a provincia. É moi importante, efectivamente, que o deporte chegue a todos os estamentos sociais, a todos os territorios, e, evidentemente, na provincia de Ourense temos un hándicap importante, que é que en moitos territorios, moitos concellos, son concellos pequenos, con escasas instalacións en algúns casos, Con pouca xente, en algúns casos con poucos nenos, normalmente, sobre todo no rural, con moitos maiores, e o obxectivo, efectivamente, deste programa de fomento do deporte, que creo que é o mellor obxectivo que se pode ter, fomentar o deporte, facer que a xente faga deporte por os múltiples beneficios que ten, pois ten como obxectivo chegar a todos os concellos. Na edición de 2024 participaron 45 concellos e 2.400 persoas con actividades dirixidas a públicos de todas as idades. O evento contou cun orzamento de 60.000 euros e coa colaboración de 15 federacións e asociacións deportivas. O balance foi moi positivo, destacando non só a ampla participación, senón tamén os beneficios que este programa achega á sociedade ourensá: valores deportivos, promoción de saúde, cohesión social e dinamización local. Entre os deportes practicados figuraron o tenis de mesa, hóckey, patinaxe, bádminton, vólei, atletismo, zumba, deportes náuticos, escalada, pickleball, salvamento acuático e xadrez. Los hoteles resistieron los diluvios para rozar el lleno en Semana Santa. El mal tiempo y las lluvias no afectaron al sector turístico ourensano, que alcanzó el 80% de ocupación de media. La Consellería de Sanidade ha hecho público el balance final de la campaña de vacunación de 2024 frente a gripe y COVID. El informe, elaborado por la Dirección Xeral de Saúde Pública, recoge que un total de 800.115 personas fueron protegidas frente al virus de la gripe y 556.441 fueron inmunizadas frente al COVID. La campaña activa entre el 23 de septiembre de 2024 y el 31 de enero del 25 destacó por la administración intranasal de la vacuna a los menores de entre 24 y 59 meses. Esta forma de administración, evitando el pinchazo, favorecía los datos de vacunación, que este tramo de edad alcanzó el 65,78%, 5 puntos por encima de lo establecido. En el área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras, el porcentaje fue del 65%. En lo referente a la vacunación frente a la gripe de la población adulta, Sanidade registró un 71% de la población diana con 65 años o más. La franja de edad, que incluye a las personas de 80 o más años, superó el 80% de vacunados. La inmunización de las mujeres embarazadas superó el 40% y la del personal sanitario se situó en torno al 53%. En lo que respecta a la vacunación frente al COVID, la población con 65 años y más alcanzó el 60% de cobertura y la población diana con 80 o más el 71%. Por áreas sanitarias, la de Ourense, Verín e o Barco es la cuarta en porcentaje de población, con un 71,43%. Casi un 30% de los mayores de 65 años de Galicia no se vacunó en 2024 frente a la gripe. Desde la Consellería de Sanidad explican que la administración intranasal de la vacuna a los menores de entre 24 y 59 meses favoreció los datos de administración en esta franja de edad. La Consellería de Sanidade ha hecho público el balance final de la campaña de vacunación de 2024 frente a gripe y COVID. El informe, elaborado por la Dirección Xeral de Saúde Pública, recoge que un total de 800.115 personas fueron protegidas frente al virus de la gripe y 556.441 fueron inmunizadas frente al COVID. La campaña activa entre el 23 de septiembre de 2024 y el 31 de enero del 25 destacó por la administración intranasal de la vacuna a los menores de entre 24 y 59 meses. Esta forma de administración, evitando el pinchazo, favorecía los datos de vacunación, que este tramo de edad alcanzó el 65,78%, 5 puntos por encima de lo establecido. En el área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras, el porcentaje fue del 65%. En lo referente a la vacunación frente a la gripe de la población adulta, Sanidade registró un 71% de la población diana con 65 años o más. La franja de edad, que incluye a las personas de 80 o más años, superó el 80% de vacunados. La inmunización de las mujeres embarazadas superó el 40% y la del personal sanitario se situó en torno al 53%. En lo que respecta a la vacunación frente al COVID, la población con 65 años y más alcanzó el 60% de cobertura y la población diana con 80 o más el 71%. Por áreas sanitarias, la de Ourense, Verín y O Barco es la cuarta en porcentaje de población, con un 71,43%. A Alameda de Ribadavia acollía hoxe a presentación da Feira do Viño do Ribeiro. A Feira do Viño do Ribeiro celebrarase entre 1 e o 4 de maio. Haberá catas populares, actividades enogastronómicas e música. Ademais, durante a fin de semana poderase coller o bus turístico. Esta é a feira vitivinícola máis antiga de Galicia, acadando este ano a súa 62ª edición. De ser unha feira pioneira e cun carácter máis tradicional na súa orixe, a convertirse hoxe nun evento referencial no mundo da gastronomía e do enoturismo e un evento con un elemento de vanguarda moi importante, non?, que nos permite trasladar a historia do viño do Ribeiro, a denominación de orixe máis antigua de Galicia, a Galicia do século XXI, esa Galicia de vanguarda que vai moito máis alá do que é a tradición. Isto foi o que se conseguiu ao longo de todos estes anos na Feira do Viño do Ribeiro e para nós, como dicía, é hoxe unha honra presentar o programa desta 62 edición, que vai dende o día 1 de maio ata o día 4. O pregoeiro será Alejandro Blanco, presidente do Comité Olímpico Español. Ademais das actividades para adultos, como os show cooking con chefs de nivel, haberá outras para nenos para facilitar a conciliación. E o domingo, ás 2 da tarde, espero que estea todo o mundo aquí, porque se van a entregar os premios da Cata Popular, que é algo importante tanto para a xente que cata como para as adegas que ven que os seus viños tamén son importantes dentro desta feira. Non queda moito máis que decir despois de escoitarte, que veña todo o mundo, que temos unhos viños que son unha verdadeira maravilla, o cual demostra a cantidad de premios que este ano levan colleitado, e os anos anteriores tamén, e os que seguimos colleitando pois nos próximos concursos que haxa. O programa completo pódese consultar na web Feira do Viño do Ribeiro. Las lluvias hacen mella en la comarca de A Limia al inundar cosechas. El cereal es el principal perjudicado, aunque la anegación también afecta a la siembra de patata. La climatología que ha sacudido a la provincia durante la Semana Santa también ha hecho mella en las cosechas de la comarca de A Limia. Las inundaciones en la zona donde antes se extendía la lagoa de Antela se producen cada vez con mayor frecuencia. Aunque ya se contempla que el agua cubra las fincas, la abundancia de las lluvias y la temporalidad de estas hace que las producciones se resientan. A finales de enero, las inundaciones ya afectaron al cereal de invierno, que se había sembrado tarde por las lluvias de finales de otoño. Desde el comienzo de la primavera se han ido preparando los terrenos de la lagoa para la siembra tanto de cereal como de patata. Algunos agricultores ya habían empezado a echar cereal, que sufrirá bastante ahora por la humedad. Los que aún no habían empezado tendrán que esperar mínimo otros 10 días a partir del cese de las precipitaciones. El producto estrella de A Limia también se ve afectado por las lluvias intensas que rompen los tiempos necesarios para que las producciones sean óptimas. Aunque las patatas podrían plantarse hasta mediados o finales de mayo para poder mantener su correcto desarrollo. Es la situación que se ha repetido en reiteradas ocasiones durante los últimos años, afectando a la estabilidad de la cosecha. Los agricultores hacen hincapié en que el problema reside en el cambio estacional que ha sufrido el territorio. Se ha pasado de tener cuatro estaciones bien definidas a dos, la húmeda y la seca. Entre los afectados se proponen distintas medidas para paliar esta situación, ya que la aglomeración de circunstancias no tiene una solución final. Uno de los puntos en los que coinciden tanto agricultores como concellos es la limpieza y mantenimiento de los cauces. O sétimo Caraulet Ourense terá lugar en Expourense do 9 ao 11 de maio. O sétimo Caraulet, que ía ter lugar en Expourense esta fin de semana, posponse 15 días e celebrarase definitivamente entre o 9 e o 11 de maio. As dúas entidades organizadoras desta cita, Expourense e Acauto, decidiron no día de onte adiar este evento logo do repentino falecemento do presidente de Acauto, Ramón Seijas, que foi un dos impulsores dos salóns do automóvil. Celebrarase en Expourense entre o 9 e 11 de maio e está confirmada a participación de 15 concesionarios da Cauto, que representan un total de 27 marcas. Esta cita voltará a ofrecer as mellores oportunidades do mercado de vehículos de ocasión e segunda man, con todas as garantías que brindan os concesionarios oficiais. Hoxe celebrouse o Día do Libro no Complexo Hospitalario de Ourense. A través da Biblioteca para Todos, o hospital estrea na cafetería un espazo cultural onde se poderán ler e entregar libros. A Deputación fixo entrega de publicacións relacionadas con diferentes temáticas da provincia, como arte, historia ou etnografía. Tamén se entregaron marcapáxinas aos pacientes do CHUO. O libro é unha das principais industrias culturais que temos en Galicia, que temos en España, e que, polo tanto, con isto o que estamos é dando un servizo primeiro a todas esas persoas que, como moi ben comentaba o xerente agora, Santiago Camba, eses lectores e lectoras que atopan na lectura diferentes tipos de elementos positivos, a nivel persoal, a nivel de coñecemento, a nivel de información e ás veces, por que non, a nivel tamén emocional, pero que, como digo, tamén estamos apoiando o labor desa industria da cultura tan importante que é o sector do libro. A presidenta de Federación de Librerías de Galicia e representante da Asociación de Libreiros de Ourense, Pilar Rodríguez, mencionou a súa colaboración e empeño para facer posible a integración do libro no hospital e a importancia que este ten. Pensamos que o libro é un gran compañeiro, aparte de para cualquier actividade da vida, como acaban de decir os anteriores intervintes, en espacios como este, donde falta salud, donde hai que estar facendo compañía moitas veces a alguén, é moi importante a labor do libro. Por lo tanto, benvidos os libros, creo, os hospitais, e esperemos que iniciativas como esta nosa haxa moitas máis. A Neveira de Par de Conde centrou unha nova cita co ciclo Arqueoloxía en Monodose. Dentro do ciclo Arqueoloxía en Monodose que organiza o Museo Arqueolóxico, María Martín e Luis Cordeiro presentaron a Neveira de Par de Conde, Xunqueira de Espadanedo, e a conservación dos bens de madeira. Durante a intervención arqueolóxica na Casa da Neve de Campo Irado, unha estrutura para conservar a neve durante os meses cálidos, localizáronse dúas pezas de madeira, preservadas por saturación de auga nos niveis de abandono. Un exemplo de que en determinadas condicións, nas neveiras, pozos ou latrinas, pódense conservar este tipo de materiais, o que permite coñecer aspectos do traballo da madeira en época moderna, do que non hai moitas evidencias, así como aproximarnos ao traballo na neveira a través das ferramentas utilizadas nela. Pues esto ha sido todo por hoy. Muchas gracias por acompañarnos. Que pasen una buena noche. Nosotros nos vemos mañana a la misma hora. Adiós.